Pois nada, chamome Belén, estou no Servicio de Reproducción de Seragro e levo desde os comenzos, que creo que foron alá pro 2001, máis ou menos. Pois o meu traballo consiste en facer visitas ás granxas, que poden ser mensuales, quincenales ou unha cada 10 días, e, bueno, pois diagnosticar as vacas que están preñadas ou non preñadas, revisión de vacas posparto, revisión de vacas a secar e un pouco pois, asesorar no manejo á explotación. Pois o salir da casa, efectivamente, é dicir, salir, non ter que estar nunha oficina, relacionarte ca xente, bueno, cos animales, non sei, gústame eso de salir e non estar aí encerrada nunha oficina e a relación ca xente, sobre todo, que temos xente moi maja por aí, nos nosos establos. Que espero de futuro? Pois que sea máis ou menos igual co pasado, é dicir, porque a verdade é que neste momento estamos vendo así un pouco oscuro, pero esperemos que en todas, como todas as rachas que levamos atrás, pois que o claro este aí en algún sitio, non sabría decirche donde, pero esperemos que haxe un claro. E nada, que sea... Bo.